5 anos das reservas, son 5 anos nos que paralelamente Hábitat ven a organizar unhas jornadas moi características, moi especiais, relacionadas con diferentes especies que a veces non sonan máis, non sonan menos, pero de seguro que somos amantes da natureza, recorremos camiños, montes, sendeiros, ríos, praias, pois nos atopamos en algún momento da nosa vida con estas especies. A que hoxe nos ocupa, despois de haber pasado polo gato montés, a salamandra, o cervo guante, o helecho de botón, pois é o conhecido moucho, que sempre ves precedido anos dunha mala fama por aqueles que pensaban que había paxaros que anunciaban cousas malas. Eu creo que ningún membro da natureza, creo que ningún paxaro aporta nada malo pois ao noso entorno, sino todo o contrario. En todos os foros nos que eu poden estar relacionados coa arqueoloxía, relacionados coa naturaleza, precisamente donde os paxaros cantan e donde hai riqueza, donde hai vida, donde o ecosistema estáse a regenerar, e iso é unha parte moi importante que debemos de ter en conta. Se onde vos vivides, se xa unha cidade, se xa un estío rural, pois escoitades o cantar de paxaro pola mañá, ou pegas, ou corvos, ou estorniños, ou o que sexa de cada estación, pois a verdade é que estáis vivindo nun entorno dos millores que podedes escoller. Si tedes a oportunidade de que isto non suceda, ou tedes a oportunidade, se isto non sucede, pois cambiaremos de ubicación porque aí algo raro pasa. E iso precisamente é o que temos que procurar, e eu falo dende a autoridade que represento como alcalde dun concello de 5.000 habitantes, recorrido pois con diferentes singularidades, como a zona urbana que logrou nos últimos 18 anos moitísimo. Estamos a falar que no ano 98 estábamos a falar de 20.000 habitantes, no 92 o Lleredo era un concello con 11.000, 15.000 habitantes. No día de hoxe, 2018, o concello de Lleredo ten 31.000 habitantes censados e unha población total, real, de en torno aos 34.000 habitantes. Eso que provoca pues, un crecemento ás veces desordeado, un crecemento que, como sabíamos, naquela época do ladrillo, da especulación, que non se tiña moito en conta os espacios verdes, hasta que por fin os arquitectos, os urbanistas, pues, se dieron conta de que o non combinar o ladrillo co verde pues, era atentar contra o futuro dos nosos rapaces, dos que naquela época pues, éramos, si cabe, máis mozos e algúns de vos nenos e nenas. O Lleredo está nestes momentos a traballar moito na defensa da natureza. Estamos inmersos, como vos decía, rodeados por un monte xalo, rodeados dun verde excepcional, pero ademais temos a noso carón a ría do Burgo, unha ría que nos últimos anos, gracias ao esforzo que se fixo por parte deste e de outros concellos que somos os que, digamos, temos a sorte de estar regados pola ría neste momento, o Burgo, o Lleredo, Cambre, Oleiros e a cidade da Coruña, pois estamos a facer un traballo importante para preservar a ría do Burgo. Falta moito por facer, porque, como sabedes, aí todos que están nun 15% contaminados ao 100%, vamos a ter que retiralos completamente, vamos a ter que traballar a través de tubos xeotestís, etc., pues a tratar de soterrar todos esos lodos que están totalmente contaminados, e logo o outro 60% aproximadamente o que se vai a tratar pues, de recuperarlos. Por que digo isto? Porque gracias a esa recuperación que sufriu a ría do Burgo, pues neste paraxe pues, se poden ver cantidade de especies en un dos principais puntos de encontro dos amantes dos paxaros, e como non, tamén temos algún que outro moucho verdeando por esa zona, que cada vez máis estar por zonas próximas ao urbano, casi que a despoblación que sufren os montes, pues, deste tipo de especies, pues, segundo me indican, bastante verdad. Non son moito menos un experto na materia, o que sí quería dicirles é que temos esa responsabilidade, debemos de abogar por defender a natureza, por defender o noso entorno, por facer políticas sostibles, políticas que vayan acordes ao mantemento do ecosistema, a pertencer a reservas como a que pertencer, como a reserva da biosfera,
e a dinamizar as nosas escolas, os nosos escolares, tratando de que veñan a centros como este a formarse en prol da defensa do entorno natural. Remarco dicindo que non é un mocho, pero é unha garza a que vimos neste concello de crear unha especie de mascota que presentábamos nesta mesma semana, concretamente que o pasado venres, e é unha mascota que o que intenta é precisamente falar da natureza, atraer a todos os escolares non só do concello, sino de fora do concello, hasta esta aula da natureza do concello de Culleredo e explicarles como se cuida o noso entorno natural. E dentro deso, pois, agardemos que tamén o protagonista da nosa xornada teña o seu boquiño da nosa garza marina, digamos que capitalizamos así, pedidos e nombres polos nenos e nenas do concello, e que colabore tamén, así cabe, a que entidades como Hábitat, a que a Reserva da Biosfera se fagan máis grandes, máis escoitados, que fai falta ser máis escoitados, sobre todo cando os razonamentos que se fan do colectivo Hábitat son tan acertados como os que eu últimamente lle descoitar. Así que, unha vez máis, me estendo, moitas gracias por estar no Concello de Culleredo, noraboa por acordarnos a esta xornada que seguro ha de ser moi didáctica para todos vos. Creo que as ponencias son excepcionais e que tenades un moi bo día no noso Concello de Culleredo. Gracias. Buenos días a todas e a todos. Eu sou Jorge Blanco, xestor da Reserva da Biosfera, desta reserva que falaba agora o alcalde, onde están implicados 17 concellos, ademais deste no que estamos, concellos tanto da área próxima da Coruña como da Punta do Mandeo, que xa nos queda un poquinho máis anoxada, e vedes que traballar con xente como o Biobó, o alcalde, con este concello da Coruña, de Culleredo, perdón, é moi sinxelo. Concellos que están apostando polo rural, como este, que están traballando con un espacio importante como é o Montexalo, que están traballando por conectar todos estes espacios mediante rutas, por fortalecer o que son os bosques de ribeira, etcétera, etcétera, por liderar este mesmo centro que leva o nome de un antecesor do alcalde, que foi o alcalde de Culleredo, pero tamén foi un naturalista, agrónomo, investigador, que foi o que fixo a primeira guía das aves de Cuba. Por tanto, este lugar é un lugar emblemático e dende logo que para a Reserva da Biosfera ten que dar moito recorrido. Empezamos este ano cando quixeron coller o guante de que os actos de celebración do 5º aniversario se celebraran aquí, e se vinieron desenvolvendo moitas actividades, entre as cuales está esta incluída durante todo este ano. Fai unha semana tiñamos un acto máis institucional onde poderon vir aquí Reserva da Biosfera de España, xente da UNESCO, xente do Ministerio, os actores locales, moitos de vos os que estades aquí tamén compartiches ese día, que un pouco un día para contar como vai a nosa Reserva da Biosfera, que é o que estamos facendo, que cousas hai que ir mellorando e un pouco compartilo entre todos. Se fixaron tamén moitas actividades e ali dentro da Reserva da Biosfera de Culleredo é un concello emblemático, unha aposta moi importante de que falábamos antes, da educación ambiental, de traballar cos nenos, o futuro, a xente que está aquí nos colexios, para que coñezan a nosa Reserva da Biosfera, que coñezan a parte ambiental, pero tamén outras actividades que estamos desenvolvendo dentro delas. A Reserva da Biosfera sempre decimos que non é exclusivamente un proxecto de conservación ou de conservación, sino que esa é unha das tres patas. Temos unha pata de conservación, que cada vez ten ido crecendo máis, e exemplo delo que actualmente hai 2 programas LIFE en marcha, hai moitos proxectos a través do programa LIDER tamén dedicados á conservación, que temos tamén sementado en un proxecto de futuro. Estamos involucrados tamén en un proxecto con a Consellería de Medio Ambiente de diseñar unha rede de infraestructura verde que permita fortalecer estes espacios, os espacios máis valiosos ambientalmente, que xoguen un papel máis forte, máis robusto, que estén máis vivos. Como decía o alcalde, se a natureza temos cuidada, nos vai a prestar servicios aos cidadáns e vai haber unha biodiversidade asociada a esos espacios. Entón, estamos traballando eso, estamos traballando a mellora do sector agrario, en que os impactos que se poden causar
si non existe un bom manexo desa actividade agraria, os fertilizantes, os purins, é certo que poden afectar o medio acuático, aos ríos, que ao final acabamos pagando aquí na ría, coa xente que vive, cos mariscadores, entón estamos traballando anos arriba por mellorar esa xestión, estamos traballando en temas de alimentación, en fomentar tamén nas escolas, nos colexios, a alimentación en circuitos cortos, por mercados locais, e queremos tamén traballar agora o turismo. É dicir, un proxecto onde se tocan todo o que pode ser as pastas do desenvolvemento sostible e que aproximar o que o coñecemento da naturaleza, as especies e actividades como estas axudan moito a cidadanía, é unha forma de achegarse ao proxecto, vale? O proxecto da Reserva da Biosfera. A idea non a trasladaches desde o Grupo Naturalista Hábitat fai 5 anos, cando estaba surgindo o proxecto. Estamos indo asustando durante estes anos e a idea é que podamos sacarle moito máis como durante todo este curso que empeza. Todo o coñecemento que se vai a sacar nesta jornada, todo o coñecemento que surga despois, que este disponible na página web, e que podamos hacer materiais para que os nenos, nenas, os rapaces nos coles podan traballar esta especie especificamente durante o próximo curso académico. E agradeceros o ter feito esta proposta, o ter confiado na Reserva da Biosfera, o mesmo que as outras entidades ambientalistas, está aquí a xente de Ranas do Mandeo, que igual tamén hai proxectos en marcha, a xente da Sociedade Galega de Estrela Litoral e moitos máis que están involucrados en isto. E agradecer a xente que ven de fora, aos ponentes, que nos vides a chegar a este coñecemento, que esperemos que entre todos nos sirva para seguir traballando este ano, como estábamos comentando. Na miña banda, nada máis, xa sabedes onde estamos, temos a nosa sede en Abegondo. Esperamos en este mes de setembro ter unha programación xa máis completa para a xente que está aquí na comunidade educativa para poder presentaros e que o mesmo que fixo o Concello de Colleredo se poda ir sumando pouco a pouco máis concellos a este programa de profesionalidade que temos na Reserva de Biosfera. Moitas gracias. Buen día, eu son Ricardo Ferreiro, son presidente do Grupo Naturalista Hábitat e en primeiro lugar quería sumar uns agradecementos que comentaba Jorge sobre os asistentes á charla de logo e a xornada que se vai a celebrar hoxe. Agradecer especialmente tamén ao Concello de Colleredo que confíe neste proxecto que apoie e que ceda estas instalacións para poder celebrar estas jornadas. E a Reserva da Biosfera, pues, implicaronse diferente hoxe aquí en Jorge a confianza no grupo non dende o inicio da reserva, sino dende antes, dende o proxecto de solitude, desde ese laborioso camino para chegar a conseguir que hoxe non se contorna, unha contorna tan analizada, algo tan difícil de pensar para nos anos como é unha reserva da Biosfera. Comentarei brevemente o que fai o noso grupo, tedes información sobrada na nosa página web. Simplemente decir que levamos prácticamente 40 anos, que se van a cumplir o próximo ano, traballando para a conservación da natureza e dende o principio, dende a fundación do noso grupo, que foi fundado, entre outros, por varios profesores de universidade que son hoxe en día dende logo todos eles naturalistas expertos en aquel momento. A misión do noso grupo foi a da conservación con 3 vías fundamentais que son as que sigue funcionando hoxe en día. Por unha parte, coñecer, facer o que hoxe se chama, ou contribuir a facer o que hoxe se chama unha xestión informada dos recursos, unha xestión informada do territorio. Só pode ser posible con esa información, se esa información é asintada. O primeiro paso para iso é conocer a nosa contorna. Falamos da Reserva da Biosfera, unha área que, pola súa proximidade a nós, ao Grupo Hábitat, foi desde sempre un sitio de traballo e temos 40 ou máis de 40 anos de observación da megafauna que se comentaba antes nesta contorna. Falamos dunhas áreas núcleo da Reserva da Biosfera, como un corda de Cebre, toda a súa contorna, pois é un punto de traballo dende sempre e cada unha das semanas do ano, todos os anos, do noso grupo traballando para a zona e con outros grupos faunísticos e florísticos nesa zona.
o estudio como base do coñecemento. Unha vez que temos ese estudo, unha vez que temos ese coñecemento, podemos pasar ás outras dúas partes. Por unha parte, a defensa ambiental, agora xa con información previa. Defensa ambiental que se pode enfocar dende a denuncia ambiental cando non quede outro remedio, ou como é sempre a iniciativa e a opción mellor pensando dentro do grupo, dende a colaboración e dende a comunicación e o diálogo coas entidades públicas e privadas que están a actuar sobre o territorio. Nunha terceira parte, igual de importante ou máis que as anteriores, é a divulgación dese conhecimento. Non vale nada ou vale de pouco ter o conhecimento, coñecer cal é a situación dos ecosistemas, se ese conhecimento queda pechado nas persoas que traballan no grupo e non se transmite á sociedade. Transmitir á sociedade este conhecimento é algo que non é sinxelo, é complexo, no que traballamos desde hai anos, con maior ou menor éxito, pero creemos que é unha parte fundamental, que a sociedade está informada de cal é a situación do ecosistema, de cal é a situación do entorno natural no que eles viven e que teñan conciencia do seu protagonismo como actores a hora de mellorarlo, se é posible, conservarlo, de exixir a quen sexa xestor do territorio esa conservación e, en suma, de ser conscientes de que somos parte dese ecosistema e ser de unha información válida e técnicamente coherente e correcta. Esas tres patas creo que se ubican moi ben, se relacionan moi ben con esta iniciativa que llevamos 5 anos facendo en colaboración dentro da Reserva de Biosfera, que é a da especie do ano. A especie do ano simboliza, dende logo, todo o que é o aspecto natural no territorio da reserva. A especie do ano ten dentro de sí como actividade estas tres patas. Ten a pata do coñecemento, como dicía, dende hai anos traballamos na contorna da Reserva de Biosfera, temos coñecemento das especies e dos espacios que ocupan e sabemos, ademais, que ese coñecemento debe aumentar. Unha forma de aumentar e unha forma de afianzar os coñecementos e propoñer o que agora está moi de moda, que se denomina isto da ciencia cidadá, incorporar ou facilitar á sociedade a capacidade de aportar datos de valor para os proxectos científicos, para o coñecemento da súa contorna. A especie do ano, unha das súas patas, é precisamente facer unha recopilación de información en base ás observacións de calquera persoa que pode colaborar e o noso traballo é facilitar as ferramentas para que esa información sexa aceitada e poida despois ser recollida, almacenada e utilizada para que contribúa ao coñecemento de toda a sociedade. Outra das patas, además do coñecemento, é a investigación e a pata da divulgación, evidentemente, é fundamentalmente o que faremos aquí. Ese coñecemento que existe desde varias vías, desde varios proxectos, vamos a ponernos hoxe en común, vamos a facer o que se chama agora o networking, que nos coñezamos, a xente que traballamos en diferentes ámbitos, que entre nós teñamos un contacto máis estreito e que podamos trasladar á sociedade eso que aprendemos, eso que sabemos sobre o que ocorre na nosa contorna. E con esas dúas patas podemos chegar a terceiro, unha vez que temos o coñecemento de que a sociedade ten tamén esa información e consciente de que ocorre na súa contorna, dende ese punto é máis fácil, máis elevado facer o contacto, poder transmitir ás administracións públicas e privadas o que é a necesidade da defensa do contorno natural, que é unha pata que se adentrada, que se atrae por sí mesma. Nós temos o coñecemento, temos a sociedade implicada nestes proxectos, é inevitable facer defensa do medio ambiente porque somos coñecedores xa da súa mercado. E nada máis, únicamente agradecer de novo a todos os presentes, a Reserva, o Concello e a os ponentes que van a darnos agora información de proxectos enormemente interesantes e centrados na especie deste ano, mucho, e por minha parte, nada máis. Moitas gracias. elevarlas a cabo.
Gracias, Elia. Bueno, buenos días a todos. Me sumo a la enhorabuena por la afluencia de tenernos aquí, especialmente al colectivo más joven. El objetivo de mi charla es simplemente dar un marco general a la iniciativa especial, ¿de acuerdo? Luego ya irá profundizando a lo largo de la mañana en el objetivo final de este museo. Con lo cual, mi interés es sobre todo hablaros un poco de la campaña, de los materiales y los objetivos de la iniciativa como tal. Como toda iniciativa, tiene un comienzo como una idea que nace en el seno del Grupo Naturalista Hábitat y que se expone, que se comenta en la Reserva de la Biosfera. Es muy bien acogida y hoy día pues, ya tiene una serie de años de historia detrás. Tiene una serie de objetivos que podemos englobar en objetivos generales, la parte de divulgación, con la que estamos hoy aquí, una parte de participación, como puede ser la recogida de datos que ya se ha ido comentando, y una parte de conocimiento final, que es pues, aumentar el conocimiento sobre la diversidad de especies de fauna y flora que puede haber en el mundo. Lógicamente, estos objetivos se concretan en unos objetivos ya más específicos, como es el estudio de la especie del año que se declara en cada campaña, una recogida de información sobre esa especie en concreto y el desarrollo de una serie de herramientas que permitan tanto ese conocimiento como el aporte de esa información. Lógicamente, como ya sabemos, hoy 2018, la especie del año es el mochuelo, pero son 5 los años que ya llevamos haciendo esta iniciativa. En 2014 se lo dedicamos al gato bravo, al gato montés, 2015 a la salamandra larga, la reblosa, 2016 al Onquemo volante, a nuestra pacadora, 2017 a la burdaria y al 2018 al pequeño mocho. En las diferentes campañas pues, se desarrollan una serie de iniciativas, algunas colaborativas, esta parte de ciencia ciudadana que comentaba Ricardo, y luego una serie de recursos web, ya impresos, como puede ser el tríptico, que iremos viendo. En lo que es el apartado de espacio web, lógicamente todos estos recursos se ponen a disposición abierta, pública y descargable por todo aquel que quiera acercarse a ella. En nuestra página web, generalidad.org, tenemos un espacio dedicado exclusivamente a todas las iniciativas de especie del año. Entrando ahí podéis pinchar en cada una de ellas, entrando en la de mochuelo, pues concretamente podréis ver la información ya recogida en el tríptico, descargar ese tríptico y tenerlo PDF y acceder al formulario de registro de citas de observaciones. Como os comentaba, una de las herramientas es el tríptico divulgativo, como que tenéis ahora mismo en la mano, pero que se desarrolló en cada una de estas 5 campañas, tanto para el gato bravo, como para la geolosa, como para la bacalora, el helecho y, por supuesto, el mochuelo. El tríptico habréis visto que sigue generalmente la misma estructura, pretendiendo contar simplemente datos, lo que el tríptico nos permite, sobre la especie, su distribución, intentando influir sobre todo en el entorno de la Reserva de la Biosfera Marina Coruñesa y Terras de Mandeo, características de su hábitat y amenazas. Pasando a la parte de recogida de información, a lo largo de estos años se han ido habilitando diferentes fichas adaptadas básicamente a cada una de estas especies para fomentar esta parte de ciencia ciudadana y recogida de información. En el caso del gato montés, del silvestre, ficha de recogida de datos tanto de avistamientos como también de atropellos. Todas las fichas de comentar, para no entrar en detalle en cada una de ellas, que no me extendería demasiado el tiempo que tengo. Se recogen lógicamente datos del observador, datos del lugar, coordenadas, información de interés, información del hábitat, fechas, etc. Toda aquella bagaje de información que puede ser útil para futuros estudios. Idem con las salamandras rabilares, que se desarrolla también en formulario de descripción, lo veis en formato texto, con alguna información ya recogida de algunos compañeros particulares que han ido aportando sus registros. Para el ciervo volante. Y luego, ya en el 2017, dimos un paso más allá y empezamos a trabajar también con herramientas online, con formularios de descripción, que esto nos facilitaba simplemente el hecho de que la gente nos transmitiera la información, porque hasta ese momento había que descargar la ficha, imprimirla, cubrirla, escanearla y enviarla.
Estas herramientas pues, nos permiten de una manera sencilla a aquel que tenga una cita que incorporar, acceder al formulario de inscripción y simplemente clicando nos hacemos el ahorro del papel y hacemos un ahorro de tiempo. Aquí simplemente para que veáis cómo era el formulario para la recogida de citas de la Guardia, información trasladada de la ficha a un formulario online. Y, por supuesto, para este año hemos hecho lo mismo. Este año ya automáticamente ya no habilitamos la opción de ficha impresa, siendo información recogida a través del formulario online, siguiendo el esquema siguiente. Otra tipo de acciones, que comentaba también Jorge Blanco hace un momento, son diferentes iniciativas que hemos ido desarrollando dentro del esquema de la iniciativa Especie del Año, en la cual el colectivo estudiantil, los más jóvenes del entorno de la Reserva de la Biosfera, fueron el objetivo principal, desarrollando diferentes áreas. Pero también otras iniciativas, y sobre todo voy a poner una que es iniciada en la campaña Gato Bravo, es la que llevamos a cabo poniendo en práctica la técnica del fototrampeo en todo el entorno de la Reserva de la Biosfera y que se trasladó pues, también a compañeros que tienen cámaras instaladas en otros puntos fuera de la reserva y que os voy a poner simplemente un breve vídeo. Perdón. Creo que tengo que picarle aquí. Un breve vídeo resumen que sí es cierto que muchas veces no hemos, en la Reserva de la Biosfera, no hemos detectado mediante fototrampeo al gato bravo, pero no quiere decir que las técnicas no permitan recabar información muy interesante de otras especies. Probablemente ya las conozcáis todos los que han figurado el corzo, la marta, el jabalí, la fior, entre otras. Simplemente te pongo a ver que pongas en práctica una técnica de estudio dirigida, definida para localizar una especie concreta, se puede reportar una gama de información muy relevante para futuras publicaciones. Hasta que nuestro pequeño hijo ya decide que no quiere que le grabemos más, nos tira la Aquí, lógicamente, ya como última pata, pues la jornada Especie del Año, digamos, pone el broche, el colofón a todas estas iniciativas de la Especie del Año. La primera celebrada en Coruña, unas ponencias muy chulas. Segunda ya en el lado de la naturaleza de Chelo, de Poirós. 2016 volvimos a esta misma aula a hablar de la Bagalona. En 2017 ya nos trasladamos a la de Curtis a hablar de la Guardia y este año, pues, lógicamente, incorporaremos